A pesca galega segue vivindo momentos de incerteza debido ás cotas impostas pola Unión Europea, que nos últimos tempos teñen xerado preocupación entre os mariñeiros e armadores. A pesar dos esforzos por asegurar unha xestión sostible, as restricións nas capturas seguen a ser unha fonte constante de conflito. O senador de Pesca do Partido Popular, Manolo Ruiz, non se mostra nada satisfeito coas políticas europeas. Ruiz afirmou que a situación das cotas está a afectar seriamente á pesca en Galicia e alertou que a falta de datos científicos fiables está detrás das decisións de Bruxelas. Para el, o problema radica na imposibilidade de rebatir as propostas da Unión Europea. Bueno, o mes de decembro é o mes onde se establecen e se acordan todas as cuotas. Moitas veces o CIES é quen propón por estudios científicos ou pseudocientíficos o que cree que deben ser esas cuotas que ao final leva adiante a Comisión, non? Ruiz tamén criticou que, a pesar das súas repetidas peticións, o goberno non lle presenta a Bruxelas informes científicos que poidan xustificar un trato máis xusto para Galicia. Hemos pedido ao señor ministro que a forma de contrarrestar todos esos informes é levar informes científicos, que os prepare e leve ali, porque cada vez que salimos no mes de diciembre desas negociacións resulta que sempre o que se dá e o que se pretende é o que Europa propoñía. Nunca somos capaces de rebatir a pesar de o que realmente ven os nosos mariñeiros, os nosos armadores no mar. Puxéronse en evidencia as ineficiencias no reparto das cotas dentro de España, facendo referencia á falta de comunicación co sector pesqueiro galego. Hai de novo importantes restricións, como poden ser en especies como o lirio, pero pensemos que ao final o reparto de esas cuotas dentro de España, que supoñen máis do 36% do total de capturas de toda a nosa flota no mundo, ben regulado por lo que son as órdenes do propio goberno. E aí vemos como cada día equivócanse unha e outra vez. O senador criticou tamén a xestión errónea das cotas ao longo do ano, exemplificando como as regras mudan constantemente, o que provoca confusión e inestabilidade no sector. Un pode salir a pescar o bocarte como pesca olímpica e pola tarde, cando se dan conta que o agotan prácticamente nun par de días, pois cambian o criterio. Eso mesmo podíamos velo no xurel, podemos velo que cada vez que non se reúnen co sector, que non escoitan ao sector, pois se equivocan en detrimento precisamente desos mariñeiros e dese sector. As críticas tamén fan fronte á desigualdade no tratamento das cotas entre España e outros países da Unión Europea, como Portugal, que ten máis flexibilidade para pescar a pesar de contar con menos flota. Simplemente non teñen informes científicos actualizados ou simplemente outras comunidades que non agotan a súa cuota, pois teñen ou mesmo Portugal, non? A diferencia co sardiña ibérica, o que pode pescar Portugal con moito menos flota que o que podemos pescar nós, pero bueno, eso eu creo que ao final é precisamente a labor do goberno, non? Que Europa teña seguro o papel que están a xogar os nosos mariñeiros, que teñan o papel de o que as especies están representando para despois poder aplicar as cuotas xustas, non? Ruiz rematou subliñando a importancia de que a pesca en Galicia se poida desenvolver dunha maneira sostible, pero tamén xusta para os pescadores galegos, e pediu un maior apoio por parte de institucións para lograr este obxectivo.